Gañadores por concello, do concurso de relatos. Polo concello de Cerceda, a gañadora é Vanessa Pérez Maquintos, co título A Loita, entrega o premio ao seu alcalde, José García Liñares. A gañadora é Lorena Suárez Pardo, o título é Se foses ti, e entrega o premio ao seu alcalde, José Miguel Prado Paciño. Polo concello de Mesía, co título Emigración e Inmigración Antiga e Actual, Paula Sánchez Maldaro, entrega do premio ao seu alcalde, Mariano Iglesias Castro. Sí, deron yo mal. Bueno, peraí. A rapaz de Trades que yo cambie, que yo deron mal. Non pasa nada. Ela non se vai sin premio. No, diplomas. No concello de Ordes, co título O Sino, Manuel Eugenio Rey Gómez, entrega o premio Manuel Astray. No que non temos problema de... Presentou ningún relato, entón o que fixemos co premio foi pasalo a categoría de debuxos. No concello de Tordolla, co título Saiu o Sol, Marcos Romero Lamas entrega o premio á Conselleira de Cultura, Manuela González Fallas. Acabar con relatos por concellos, o concello de Trazo, antes dellos os gallegos, Rubén Abelén da Balsa, entrega o premio ao seu alcalde, José da Fonte Varela. Bueno, é dicir que estes rapaces o que gañan é unha PlayStation 2 igual que os anteriores. Do concello de Cerceda, todos somos importantes, Martín Regueiro Bolán, entrega o premio ao alcalde de Cerceda. Señora alcalde, a cabeza. Ah, sí. Empeza a hacer a gente. Concello de Frades, non o racismo, Sandra Mella Ríos, entrega o premio ao alcalde de Frades. Joel de la Iglesia Carrillo do Mesón entregando o premio aos dos representantes de outros. ¿Te parece la colección? Doloroso, ahora vai traballar un pouco con Cepal. Vamos a entregar dos premios, porque como no concurso de relatos quedou deserto, dávamos dos premios para este concurso. O primeiro é para Miguel Martínez Baño, Os meus amigos do mundo. Entrego o premio Eduardo Veiga.
Pablo Castiñeira Bar. Un incendio de razas nin de cores, Verónica Barreiro Calviño, entre os premios de la pintura. Dos 101 relatos presentados, escolleronse 3, os mellores da comarca. En terceiro lugar, quedou Rubén Abelén da Balsa, que ganou unha Nintendo DS co título Antes de ellos, los gallegos. Rubén Abelén da Balsa. En lugar, un premio dunha PSP do Concello de Cerceda, Vanessa Pérez Maquintos, que co título A Loita. Concello de Ordes, Manuel Eugenio Rei Gómez, co título O sino do premio é unha Wii. Entregalle de todo. Pesada Os tres últimos que nos quedan por entregar son os de debuxo e pintura. Dun total de 160 debuxos, o terceiro premio foi para o Concello de Frades, Sandra Mella Ríos, co título Non o racismo, gana unha Nintendo DS. Segundo premio para Viviana García Ríos, do Concello de Tordoia, a Inmigración sen Fronteiras, se gana unha PSP. O primeiro premio de debuxo é para o Concello de Mesía, Paula Pérez López, as tres amigas distintas pero iguais, unha Wii que recolle o alcalde de Mesía. Si aproveita a ocasión, si non...